E hoxe actívanse as contas bancarias básicas, unhas contas, Demetrio Morenza, que garanten os servizos bancarios mínimos a custos reducidos. Sí, aprobamos este pasado venres, como decíamos, nese Real Decreto que aprobaba o Consello de Ministros, polo que todas aquelas persoas que se atopen en situación de vulnerabilidade ou un risco de exclusión social podan ter acceso a estas contas básicas de pago. É dicir, esas contas que permiten os servizos de domiciliar unha nómina, de ter unha tarxeta de débito, de quitar cartos dos caixeiros ou de realizar transferencias no ámbito da Unión Europea. Pero para profundizar un pouco neste Real Decreto, nestas contas bancarias, temos connosco a Secretaria Xeral de Adicae, Ana Belén Folgar. Moi bons días, Ana Belén. Hola, bons días. Un Real Decreto que se aprobaba este pasado venres, pero que poderíamos dicir de algún xeito luces e sombras, non? O espírito da lei, o espírito europeo, porque isto xa é unha lei europea, é positivo, digamos, non? Sí, efectivamente, consideramos que a normativa europea sí que pretendía facer unha certa labor social para garantir o acceso de todas as persoas, con independencia da súa situación vulnerable ou non, a este tipo de instrumentos financeiros, non? Pero a normativa ou o desenvolvemento que se fixo a nivel estatal consideramos que ven a contradecir este espírito europeo, non? Por qué? Porque basicamente acota o concepto de vulnerabilidade dunha maneira incompleta e, polo tanto, o seu efecto é insuficiente de cara a chegar a todo este mundo. Por qué? Para hai moita xente que queda fora, como, por exemplo, desempregados de longa duración, de maiores de 52 anos, xente de violencia de xénero, ou xente que está con dependencia ou incapacidade laboral. Todas estas persoas non están incluídas nese concepto de vulnerabilidade e, polo tanto, se limita a unha serie de ingresos que vanse poñer en 13.000 euros, que consideramos que é insuficiente para, insisto, esa labor social que sí desde Europa se pretendía facer, non? Entendo que, según vos, quedase pequeno, teria que ser un abano moito máis amplo e ter o espectro de persoas nesa situación máis amplo en relación, porque o baremo que se vai medir vai ser en función da renta máis o número de persoas que a cargo familiar. Efectivamente, e non solamente eso, senón que tamén consideramos que ten unha forte e importante carga burocrática, no sentido de que cada 2 anos, tes que actualizar a acreditación periódica desta serie de requisitos. Eso por unha parte, pero por outra parte tamén non estamos diante dun produto que sexa atractivo, no sentido de que tamén vai limitado, por exemplo, a 120 operacións, non? Ou, por exemplo, se sacas diñeiro dun caixeiro dunha terceira entidade. É dicir, hai unha serie de limitacións que non fan atractivo ese produto e recordemos que se está pagando unha comisión de casi 40 euros que evidentemente acceso xenérico non supón. Claro, porque quería profundizar neste matiz, é dicir, dice que para persoas que están en situación de risco, de vulnerabilidade, que se pode cobrar esa comisión de mantenimento, para entendernos todo, o mantenimento destes servicios, destas contas, ata un máximo de 3 euros, pero estos son casi 40 euros ao ano. Correcto. E que sigue sendo unha comisión alta e consideramos tamén desde Adicae que o negocio da banca non ten que ser ese. Consideramos que hai produtos que teñen unha complexidade que se pode entender ou medio xustificar sempre nunha relación de equidade e con unhas condicións xustas, sen cláusulas abusivas de por medio, pero consideramos que este tipo de produtos teñen que quedar fora e que o negocio da banca ten que ser outro. Unha dúbida que xurde así ao principio, unha vez que se entra en funcionamento, que xa está entrando en funcionamento despois xa de aprobarse este pasado venres, todas aquelas persoas que se acollan agora a esta posibilidade de poder ter estas contas bancarias de pago, pero ou pagando o máximo esos 3 euros, ou incluso pode ser gratuita en algúns casos, a pregunta é, o banco, a banca neste caso, vai derivar ese gasto de manteñimento aos outros usuarios ou simplemente vai cumprir ca lei e non vai derivar eses gastos ou vai subirlles ás outras persoas por alguna maneira indirectamente eses gastos de manteñimento? Non debería e non está previsto, non debería ser así, pero sí que é certo que as artimañas da banca suelen ir encamiñadas, pois se perden por un lado e intentan buscar por outro. Temos o caso da cláusula Chan, do IRPH, de swaps, de moitas cuestións que, entre comillas, incidiron nun menor beneficio que non debería existir en unha contratación en igualdade con transparencia. Todavía non sabemos como van a desenvolver este tipo de conta, non? Pero teóricamente non deberían actuar desa maneira, non teñen por que repercutir ese coste, evidentemente. Xa para rematar, ben, repetimos a mensaxe, a idea, a lei
é positiva, pero vos entendedes que tiña que ser máis ampla. É moi insuficiente o desenvolvemento, a idea é boa, pero a execución concreta temos que vela con precaución, desde logo desde unha perspectiva crítica, porque non ven a satisfacer, nin desde logo garantir ese acceso universal que se pretendía desde Europa. Ben, pois Ana Belén Folgar, de ADICAI, moitas gracias por atendernos. Gracias a vos. Xa escoitaban vostedes a valoración que fan dende a Asociación de Usuarios de Banca, Caixas e Seguros por parte da súa secretaria xeral de Ana Belén Folgar. Ese Real Decreto que se aprobaba este pasado venres, por la que terán acceso todas as persoas que se atopan en situacións de vulnerabilidade ou de risco de exclusión social a estas contas bancarias básicas que permiten, como decíamos ao principio, eses movimentos, estes servizos como pode ser esa domiciliación dunha nómina, así como ter acceso a unha tarxeta de débito, poder quitar cartos dos caixeiros ou realizar transferencias bancarias no ámbito da Unión Europea. Entraba, como decíamos, xa en vigor e foi aprobado pasado venres no Real Decreto do Consello de Ministros.